soy Aichane Pérez Blanco, estoy en el curso quinto B en el colegio plurilingüe Ramiro Saber Mosquera. O meu ecosistema é un ecosistema terrestre situado en Galicia. As súas temperaturas son tempradas e as súas precipitacións abundantes debido a que se encontra en Galicia. Os elementos do ecosistema son a fauna, que son os cabalos, as vacas e as cabras, e a flora, que é a herba, as flores e as árbores. Os seres inertes do meu ecosistema son o coche, a estrada, as vallas, etc. Neste caso non hai ningún depredador que poida alimentarse dos animaliños, pero eles si se teñen que alimentar de outros seres vivos, como neste caso que se alimentan da flora, da herba. Por iso, os produtores son a herba e algunhas plantas, e os consumidores primarios son os animais.